Todos estes artistas estaban cambiando a música nos anos 70, cada un ao seu xeito. Ao mesmo tempo, o país estaba mudando a un ritmo frenético, como as propias cancións que definen esa época. Estertores do franquismo, asasinato de Carrero Blanco, morte do dictador, Juan Carlos I proclamado rei, Adolfo Suárez presidente, primeiras eleccións democráticas dende 1936, a transición. Os músicos populares desa década reflectiron a ilusión polo cambio nas súas cancións. Houbo espazo para todos os xéneros, dende o pop máis alegre. Loco, loco, casi loco, loco, medio loco, loco estoy por ti, ata a canción de autor na que, por primeira vez, as mulleres tiñan moito que dicir. Cuando la lluvia cae, se funde el hielo. A música disco chegou de fóra para animarnos a bailar sen freo, e nós exportábamos a canción do verán. Todos, dende os popeiros aos roqueiros, dende os que protestaban ata os que introducían a batería ao flamenco. Todos acompañáronos nunha etapa paixoante que non sabíamos onde nos levaría. Pois mirade onde nos levou Alejandro Macías, que guapo estás ti tamén, non? Grazas. Que ben che senta a década, Alejandro. Hai décadas que sentan mellor que outras. Estás sempre guapo, Alejandro. Grazas, grazas. Bueno, que menuda década efectivamente de cambios, de efervescencias en moitos ámbitos. En todos os sentidos, xa que hoxe falamos de música, hai un momento no que está, por exemplo, o hip hop que me empeza a desenrolarse no Bronx, a salsa, hai un tipo de salsa que comeza a ser famosa en Nova York e en España estaban convivindo moitísimos tipos de música, dende a máis popeira, como decíamos aí, ata o rock progresivo, os cantautores que por primeira vez, inda dentro da censura e coa dictadura en marcha, empezaban a ter unhas letras, aquí por exemplo, con Luis Emilio Batallán. Alejandro, onde tivemos grandes voces femeninas, pero tamén grandes voces masculinas. Absolutamente, mira, xa que falamos de Ángela Carrasco, podemos falar dese amigo seu co que coprotagonizou Jesucristo Superstar, Camilo VI, pero tamén estaba Nino Bravo, estaba Bruno Lomas, estaba Julio Iglesias noutra forma de cantar, e, por suposto, tamén, e seguindo con Jesucristo Superstar, alguén que xa estivo aquí falando diso porque el fixo a segunda versión, Pablo Abraira, Gavilán o Paloma, gran éxito de 1977. Falando desta década dos 70, e antes de irnos ao Cambiamos xuntos, Alejandro, estábamos a preguntar que estaba a pasar en Galicia nesta década. Pois Galicia estaba pasando o mesmo que no resto do país, o que pasa que aquí tiñamos algo diferente como pasaba no País Vasco e en Cataluña, que había xa tamén canción protesta. Que sucede? Vou dar un, o sea, no, evidentemente hai moitas cousas que están pasando ao mesmo tempo, hai grupos que tamén queren imitar o que está pasando fora, sobre todo porque xa empezamos a recibir discos de fora, pero hai algo que só sucedeu co galego. É o único idioma cooficial, nin o catalán nin o vasco tiveron números un naquela década. O galego tivo catro números un de Andrés do Barro e outro máis que é sorpresa. E isto sí que non o van a esperar. O tren que me leva pola beira do Miño, me leva e me leva polo meu camiño. Tren vai andando pasiño a pasiño e vaime levando cara ao meu destiño. Alguén pode ser que me espere na estación. Que muller máis xeitosa que eu encontrei. Que doces foron as verbas que eu lle escoitei. Tira, baila, rapaza, que ti eres solteira, brazos ao vento, meu pensamento é que non deixes de pandeirar. Na beira do mar, hai unha barquiña pra ir navegar, pra ir navegar, pra ir navegar, na beira do mar. Alejandro, está dicindo Miki, cómo me suena, cómo me suena. María Ostiz, un Ah, pueblo María es Ostiz. un pueblo es. Bueno,. Coñecida tamén porque gañou o Festival da OTI, no ano 1970 gravou esta canción que xa vichedes no vídeo, no disco, que aparecía como Naveiriño do Mar e que foi o número un en galego, pero bueno, Elena Barra. E aí saía, bueno, un dos meus favoritos, Andrés do Barro, gran Claro, Andrés do Barro. sí, xa era ese evidente. temazo, Corpiño seitoso. Ah, fenómeno. Catro números Andrés un, do Barro. Pero un fenómeno, un fenómeno, Miki. un fenómeno. Me prestó los coros para el Chico de la Armónica. Ah, sí? Sí, los coros del Chico de la Armónica, versión original, son las niñas que hacían sus coros. Tiñamos o gran José Feliciano tamén, non, Alejandro? José Feliciano, eu creo que é importante porque no seu momento foi dos primeiros que tivo éxito en medio mundo e tamén no país ao mesmo tempo, sobre todo con Que será, será. Perdón, Que será? Que será será a canción de Doris Day. Que será foi un tema importantísimo no seu momento e que ademais convertiuno nun icono en Estados Unidos, sobre todo onde el sigue traballando habitualmente. Pero hai outras formas de facer música que a mí me interesan especialmente. Por primeira vez, os cantautores comezan a ter un acceso á radio e á televisión generalista. Aí estaban E cantautoras. Aí vou, o sea, por suposto, todos lembramos a Serrat, a Raimón, aquí a Luis Emilio Batallán, pero é que é a época na que cantautoras como Cecilia e como Mari Trini comezan Mari a ter Trini. éxito. Mari Trini, que veu de París, previo paso por Londres, alí convertiuse nunha especie de Edith Piaf á española, facía as súas propias cancións, e aquel primeiro disco, o favorito da miña nai, Amores 1970, tiña temazos como este, Cuando me acaricias. Cuando la lluvia cae, se funde el hielo, nos marcharemos lejos de nuestro pueblo, tendremos una casa de lluvia, amor y fuego. Por favor, no marches, me quedaré en silencio y destruiré la casa, me quedaré en el pueblo. Olvida lo que dije, amor. Na televisión de Galicia. Bueno, qué pedazo canción, qué pedazo artista Mari Trini, ¿eh, Miki? Sí, una chica que captó bien la idea de Francia y tenía una voz muy bien timbrada. Entonces esta mujer, pues siempre conducida y dirigida por Nicolás Rey, el director, y mira por dónde yo estaba cantando en su club, en el Nicas de Madrid, y venía con una jovencita Mari Trini, que ya estaba intentando canalizarla primero en Londres, como dijo Alejandro, y después ya definitivamente París, con esa Edith Piaf, esa gente con la garganta arrebatadora, y como la tenía, también la tenía, pues empezó a buscar temas, era muy buena compositora, todas estas son composiciones de ella. Entonces ya fue pues, lo que es. Ahora seguimos siendo amigos de su familia, de los Miravete, de su hermano. Y además ella, la pobre, murió muy cerca de donde veraneo yo ahora, donde vivo ahora. Eu creo que na época, Miki, era importante que houbese unha Mari Trini que cantara estas cousas. Sí. Y bueno, inmediatamente ya vino Cecilia apretando. Cecilia también amiga mía, porque coincidía mi padre con el suyo en Jerusalén, ¿entiendes? Él era cónsul, el padre de ella, y mi padre estaba en Amán. Entonces, ¿qué pasa? Que yo la conocía a Cecilia desde cría, así, bueno, así, sería así, ¿no? Y ya imagínate después lo que ha dado de sí Cecilia. O sea, no quiero decir nada, vamos. Muller. Sí, señor. Por iso tamén tiveron tantos problemas coa censura, con letras como España camisa blanca de mi esperanza, que era moi mal interpretada no seu momento, non? Sí. Mulleres que abriron camiño, mulleres referente, nos que, ai, que pena. Pelo. Sí. Boney M, un grupo fabricado exclusivamente para o éxito. Por se acaso non o sabíades, Bobby Farrell, o suposto cantante, nunca cantou. Hai moitas lendas que se crearon precisamente aquí en Galicia. Hai xente que aínda sigue pensando que Bobby Farrell estaba casado con unha galega e vivían xuntos nunha aldea. Foi unha broma de Televisión de Galicia, pero aquelo quedou. Vamos lembrar algúns deses grandes éxitos de Boney M a través das súas actuacións.